Decía que esta é unha iniciativa na que pretendemos levar as reivindicacións, as propostas dos traballadores das traballadoras públicas ao Parlamento de Galicia porque é coincidente que a estrategia que nos temos definido, que é na fase alcista do ciclo económico se teñen que recuperar os dereitos. Saímos da recesión, non saímos da crise, saír da crise é recuperar os dereitos que nos foron louvados na xestión neoliberal da crise. Nese sentido, os traballadores e as traballadoras públicas foron víctimas da austeridade compulsiva desa política imposta pola Troika de recortar o gasto público como medida, como instrumento dentro desa estrategia neoliberal de reducir o peso do público. A día de hoxe, hai 16.000 empregados públicos menos en Galicia que antes da recesión. Os empregados e as empregadas públicas teñen os seus salarios reducidos en termos reais un 14% en comparación con antes da recesión e, ademais, teñen perdido bastantes dos dereitos en termos de xornada de dereitos sociais que tiñan antes de que se empezara a aplicar a austeridade compulsiva. Nese sentido, nos decimos que saír da recesión, saír da crise é recuperar os dereitos tamén dos empregados e das empregadas públicas. O emprego, os salarios e os dereitos. O facemos por eles e por elas, e porque nos piden que o fagamos, pero o facemos polo conxunto da sociedade, porque o emprego público é a condición da calidade dos servizos públicos. Os servizos públicos en Galicia, a sanidade, a educación, a protección social, están deteriorados, están recortados, porque están prestados por menos xente, peor pagada, con menos descanso e con peores condicións de traballo. Defender o público é defender tamén, propoñer tamén que se recupere o emprego, os salarios e os dereitos. Esa é a síntesis da nosa proposta, non? Recuperar dereitos para mellorar as condicións de vida dos empregados e das empregadas públicas, pero tamén do conxunto da cidadanía, mellorando a calidade dos servizos públicos. Nese sentido, queremos denunciar unha vez máis a falsa estrategia do Partido Popular e o discurso demagóxico do Partido Popular. Vamos poñer un exemplo. No ano 2017, que estamos rematando, formalmente os empregados públicos lles incrementaron os salarios, o 1%, recordades. As tabuas salariais dos empregados públicos aumentaron o 1%, pero os salarios dos traballadores públicos se reduciron en termos reais o 1%, porque hai unha inflación de media no ano 2017 que é o 2%, e, polo tanto, se te suben a tabua salarial o 1%, pero a inflación se incrementa o IPC o 2%, en realidad o teu salario real está baixando. Polo tanto, nin siquiera no cuarto ano de crecemento económico se ten empezado a recuperar os salarios dos empregados públicos, sino pola contra siguen perdendo poder adquisitivo. En esencia, en salarios, emprego e dereitos para os empregados e as empregadas públicas como forma de recuperar a calidade dos servizos públicos para o conxunto dos galegos. E iso o trasladamos nunha proposición de lei que temos presentado no rexistro do Parlamento, que se debatirá no pleno próximo do Parlamento, que explicará ahora Eva Soia. Bueno, efectivamente, no ano 2012, o abeiro da crise estafa, o Partido Popular recortaba os dereitos dos traballadores e das traballadoras públicas cunha norma que deixaba sin efecto a negociación colectiva e, polo tanto, afectaba de maneira frontal os dereitos deses traballadores e traballadoras públicas, deixando sin capacidade de negociar, e recortaba dereitos importantes como poden ser o complemento de prestacións de seguridade social nas situacións de incapacidade temporal, como pode ser as axudas en concepto de acción social que se utilizaban en casos de precariedade destes traballadores e traballadoras,
os días de libre disposición e algo que levan pelexado moitos anos por recuperar, que é a recuperación completa dese quinto convenio colectivo que quedaba suspendido nos seus artigos 19, 29 e 34.2. Fundamentalmente, a pelexa centrada nese artigo 19, polo que se suspendía os días de descanso dos traballadores públicos por traballar esas compensacións de domingos e de festivos, se suspendía o dereito de comedor nos casos tamén daqueles empregos que teñan quendas de 24 horas, se suspendía a gratificación por xubilación, o dereito ao descanso semanal de 2 días naturais ininterrompidos e, en resumo, unha serie de dereitos que os traballadores e traballadoras gañaron coa pelexa polas súas condicións de traballo e que os centrais sindicais negociaron durante bastantes anos e que dun plumazo a Xunta de Galicia decidiu suspender no ano 2012 amparándose na situación orzamentaria na necesidade de reducir o déficit público que, como acabamos de explicar, evidentemente, pois non foi así. Esa situación tiña que ter sido revisada xa fai bastantes anos, a lei foi aprobada en 2012, e a disposición derradeira única da norma contemplaba a revisión nun plazo de 2 anos dende a súa entrada en vigor en función da evolución do Produto Interior Bruto Real de Galicia e do forro primario dos orzamentos. Esta norma tiña que ser revisada no ano 2014, estamos finalizando 2017, a norma non só non foi revisada, sino que, como vimos de ver en debates recentes, a Xunta se reitera no mantemento dos recortes aos traballadores públicos. Parécenos un insulto e, como levamos xa varios anos traendo proposicións non de lei a esta Cámara pedindo a derogación desta lei que consideramos lesiva non só para os traballadores e traballadoras públicas, sino para o conxunto da sociedade, en tanto en canto reduce a calidade dos propios servizos públicos. Temos denunciado en moitas ocasións como afecta a propia situación dos traballadores, como se ten incrementado os accidentes laborais derivados da sobrecarga, do sobreesforzo e da ausencia de descansos nesas quendas de traballo, fundamentalmente nos traballadores de políticas sociais. E, evidentemente, o que queremos con esta lei é darlle máis entidade á proposta, que o Goberno teña que discutir nun pleno da Cámara por que non deroga unha norma que el mismo puso por escrito tiña que ser revisada xa no ano 2014. Imos ter nas vindeiras semanas, unha vez máis, xuntanzas cos sindicatos maioritarios de función pública. Todas e todos eles amparan a presentación desta proposta e queremos, evidentemente, que esta situación se resolva dunha vez coa devolución dos dereitos que foron roubados nos últimos anos a eses traballadores e traballadoras que foron os que sostiveron a crise económica. Insistimos en que non se pode manter un discurso de recuperación económica e, paralelamente, manter recortes tan básicos como o descanso do persoal, as retribucións dos fines de semana ou os dereitos relativos á conciliación da vida familiar e laboral, algo totalmente incompatible co discurso que mantén a Xunta de Galicia, que se di preocupada, fundamentalmente o presidente Feijóo, por esa conciliación e pola situación de grave deserto demográfico do noso país. Polo tanto, hoxe presentamos esta proposición de lei que invalida a totalidade da Lei 1/2012, agás exceptuando o artigo que se refire ás pagas ou a provisión de pagas extraordinarias dos exaltos cargos da Xunta de Galicia, porque entendemos, evidentemente, que unha situación na que 700.000 persoas en Galicia están nunha situación de risco de pobreza, esa non é a medida que habría que recuperar agora e, polo tanto, derogamos con esta proposta de Marea a totalidade da norma, exceptuando ese punto que presumimos, ademais, que sería intentado por parte do Goberno ou do Grupo Parlamentario Popular utilizalo no propio debate. Nos consideramos que o relevante é que se recuperen xa eses dereitos e entendemos que a mellor maneira é trasladando unha proposición de lei para que se derrogue esta lei que xa tiña que estar revisada, reitero, dende fai máis de 3 anos. Bueno, a norma, esta lei, pide que se derogue
esa lei de medidas temporais en materias determinadas de emprego público, pero é evidente que non é suficiente para recuperar a situación do emprego público e que a Xunta de Galicia ten que comezar a repor todas esas prazas eliminadas. Trasladaba antes a incidencia dos accidentes laborais porque non hai persoal suficiente, porque non se substitúen e porque non hai descansos, pero é evidente que cando levamos anos sin oferta pública de emprego, a Xunta de Galicia ten que iniciar esa reposición de cargos públicos. O vemos en sanidade, vemos en políticas sociais ou nalgo tan sensible como é a situación da xustiza no noso país, sin recursos suficientes para abordar o amoreamento de casos que temos sobre a mesa. E, evidentemente, en todos os ámbitos, xa que se trasladou esa recuperación económica, é necesario que tanto o Goberno autonómico como o Goberno central comecen a recuperar os postos de traballo, porque a situación dos servizos públicos, en xeral, é de unha precariedade bastante extrema. O vemos tamén estes días cos colapsos dos servizos sanitarios e iso deriva dos recortes de persoal público.